que non imos á Convención de Videoxogos de Madrid? Vale, vayamos. Chegaron á convención e foron nunha máquina de videoxogos que lles chamou a atención. Eu xogo primeiro. Chinoi xoga de primeiro. LOL apóyase nun botón que hai xunto á máquina e entón abres un pasadizo trasera. Entre todos conseguen movelas e entran nun novo mundo. Onde estamos? Dentro do videoxogo. Atópanse con Glinda, unha personaxe do xogo que lles ofrece a súa casa da árbore. Polo camiño ven un lago no que hai nalgas.